Hoxe estivemos tamén en Erville, no Concello Pontevedrés de Mos. Ese foi o lugar elixido hoxe para desenvolver a campaña informativa da Garda Civil para evitar estafas a persoas maiores, non facilitar datos persoais, non premer nos enlaces que nos envían ou non facilitar o DNI a calquera, son algúns dos consellos clave que os axentes lles deron hoxe aos nosos maiores. Facer toda a xestión que poidan de xeito presencial, sobre todo as bancarias, non facilitar datos por teléfono, non premer nos enlaces que nos envíen por correo, non deixarse levar polas urxencias, confirmar que os nosos pagos cos nosos provedores se están a facer nas contas bancarias de sempre. Son algúns dos consellos que a Garda Civil lles dá aos nosos maiores para que non piquen nas variadas e intensas estafas que os ameazan. Tenemos que diferenciar entre las estafas físicas, o sea, las que van, la gente que va puerta a puerta intentando venderte chollos que no son tales chollos, y luego las estafas a través de las redes sociales, que también hay muchas. En eso tenemos un amplio abanico, desde la típica recepción de un mensaje haciéndose pasar por tu banco, como las estafas amorosas. Todas as prevencións son poucas. DNI hoy lo tenemos que proteger porque más que nunca es posible darse de alta en una entidad bancaria y sacar una cuenta, incluso pedir un crédito simplemente con el DNI de una persona. Entonces, si lo perdemos, corremos ese riesgo. En cuanto a servicios que no utilizamos, pues si yo no compro por internet, es absurdo que mi tarjeta permita las compras por internet. Voy a mi entidad bancaria, le digo que me bloquee ese tipo de. Confirmar sempre co banco ou con familiares que son eles os que nos contactan e desconfiar das mostras de agarimo excesivas. A meu sogro, unha chavala viu con moito cariño abrazando, que necesitaba cariño e rouboulle a cadena de ouro. Eu recibín varios emails no teléfono dicindo: "Mamá, soy tu hijo, mira, me encuentro en problemas, mándame dinero a este número y tal". Pero yo, como mis hijos siempre me avisaron que no le hiciera caso, no hice caso ninguno. Os intentos de estafa cada vez son máis e máis variados, por iso os axentes lles dan os mesmos consellos que eles nos daban. Non hai pesos a 4 pesetas.